Vamos a resumir un poquinho o programa, pero, ainda que sei que me vou a repetir, non quero deixar de dar vosas gracias a todos os alumnos e aos profes tamén polo maravilloso traballo que fixestes, non? Porque creo que vamos a salir moi ben acompañados nos medios de comunicación que nos van a dar un pouco de soporte publicitario para a celebración da festa e para que sea un éxito. Eu creo que isto, solo a foto xa vai a alentar a moita xente a desplazarse ao noso concello. Polo tanto, as gracias de corazón a todos polo esforzo e pola dedicación e polo cariño que seguramente puxestes para que este salón hoxe luzca como luce, non? E, bueno, xa directamente vos vou explicar un pouquinho o programa que empeza o sábado. Lle vai a tocar empezar a Marcos, porque a partir das 11 da mañá, máis ou menos, ali no propio Peirao vai a estar el facendo a súa talla, que non vou a dar máis detalles porque espero que despois en dous minutos ti expliques un pouquiño como vai a ser, en que vai a consistir. Vai a estar prácticamente desde as 11 da mañán, calculamos que hasta tarde, 7, 8 da tarde, o millor, cando remate a peza. Tamén sobre as 12, máis ou menos, será cando os stands van a abrir o servicio de venta de ostras, e estará tamén unha charanga, charanga Cabeza non para, que son de veciños de Arcade, basicamente, que van a estar percorrendo as rúas de Arcade e baixarán hasta o propio recinto. Remataremos o sábado coa verbena popular, como xa ven sendo tradicional, que este ano temos as orquestas París de Noia e Xacobeo. E se o tempo permite, esperemos que sí, ás 12 da noite celebrarase a tirada de fogos artificiales, que tamén ven sendo xa unha tradición na celebración desta festa. Xa o domingo os stands abrirán sobre as 10, as 10 da maña máis ou menos, un poquinho antes que o sábado. As bandas de música tamén estarán presentes durante toda a maña polas rúas de Arcade hasta o recinto, tanto a banda de música artística como a banda de música cultural. E o momento, digamos así, culminante da festa é a unha, non? Que é cando se celebra a lectura do pregón, que este ano vai a ser Luís Zahera. O millor Luís Zahera vos sona un pouco raro, pero se digo Petróleo, seguramente máis de un xa cairá quen é Luís Zahera. Traballou en numerosas series, bueno, na última Celda 211, esta película que tuvo tanto éxito, entón, bueno, creo que vai a ser, bueno, un bo llamativo para que a xente se acerque a nosa festa. Básicamente nada máis, esperamos con esta programación e con algunhas innovacións que xa vos dixo Agustín que incluímos este ano, pois, hombre, seguir animando a xente para que nos visite ese fin de semana e nos conozca un pouco máis. Os precios son basicamente iguales que o ano pasado, o sea, a ostra, a empanada de ostra, a ostra en escabeche vaise a manter a 6 euros, o precio do albariño serán 8 e o do viño ribeiro serán 4. E a ostra natural 7 euros. Basicamente os precios teñen moi pouca variación. E pola miña parte nada máis.